Démonos conta de todo o que temos. Valoremos o noso. Desfrutemos da maxia dunha terra na que cabemos todos. Eu creo no noso. Eu creo no noso. Eu creo no noso. Eu tamén creo no noso. Vivamos como galego. Boa tarde. Benvidas e benvidos ao acto de clausura da edición número 17 do Festival Internacional de Cine Curtocircuito, que leva desde 2003 poñendo unha chincheta de ouro en riba de Santiago de Compostela no mapa que comparte cos mellores festivais de cine europeos. Hoxe pechamos oficialmente 9 días de programación interdisciplinar que culmina, como ten que ser, con esta entrega de premios. Cando desde a dirección do festival se puxeron en contacto comigo para facerme a proposta de conducir este acto, ocorreu unha cousa moi curiosa e creo que moi bonita. Deixóuseme moi claro desde o primeiro momento que non me preocupase por nada, que guionizar isto non debía ser un traballo tedioso, que este era un encontro familiar, este ano máis que nunca, que era un encontro distendido, que viñamos a pasalo ben e a botar unhas risas. E que se algo se torcía, pois que non pasaba nada. Pela, en concreto, repetiu en varias ocasións a seguinte expresión: bebemos del error, Lucía, tú non te preocupes por nada, bebemos del error. Eu, que vivo del agobio, e sendo consciente de que a intención de Pela era totalmente a contraria, empecei a sentir certa intranquilidade, porque se insistía tanto no tema do erro, eu pensei que igual estaban requerindo os meus servizos hoxe aquí para meter a zoca. Quero dicir que tanto tiña que vir eu aquí en calidade igual de artista que ten que ser quen de fracasar se así o exixen. Cheguei a tomar tan en serio ese imperativo de erro que pensei que igual tiña que vir aquí a facelo mal xenial. Unha especie de savoir-faire, pero mal, non? Que tiña que vir aquí a defraudar da hostia, digamos. Entón quedei así como, bueno, era unha grande responsabilidade, non? A de defraudar ben. Eu farei todo o posible para que non sexa así, pero, bueno, tamén empecé a pensar e quedoume clara unha cousa, non? Si o plan é beber do erro, que é esa frase que Pela repetía e que a min tan gravada se me quedou na cabeza, empecé a pensar en que eu, en solitario, ou tamén xunto ca miña compañeira María Lado, ca que levo moitos anos traballando e que, ademais, ela o ano pasado encargouse de facer este mesmo traballo, de fiar esta gala de clausura, e parece ser que entregou 2 premios a quen non era. Entón, quero dicir que ela xa
practicou así, levou a cabo ese erro, non? Pois xuntas ou por separado temos unha traxectoria así importante como presentadoras de actos e temos tamén, xunto con esa traxectoria, unha relación, digamos, que bastante estreita co erro. Digamos que dentro de nós e tamén dentro de todas vós e de todos vós non hai unha estrella, como dicía a canción daquel programa, non? Dentro de todas nós o que hai é unha persoa que mete a zoca incansablemente e hai que querela. Por iso fixen para compartir hoxe aquí unha escolma dos erros e metidas de zoca máis salientables que saíron da miña boca e tamén da boca da miña compañeira de traballo, María, que é a persoa que normalmente teño ao meu lado e que estou botando moito de menos en actos semellantes a este. Para que se vexa que aquí se solicitaron os servizos dunhas defraudadoras profesionais. Digamos que hai un background importante errando detrás, ese savoir-faire pero mal que vos comentaba antes, unhas profesionais do erro. E agora, ademais, que está así como superpenalizado romantizar tantísimas cousas, pois pareceume bonito idealizar un pouco hoxe desde aquí ese erro, non? No que todas caemos incansablemente e que, bueno, inda ben que salimos da metade deles. Empezo. Foi un exercicio de memoria importante facer esta escolma. En 2006, 5 minutos antes de entrar a presentar a gala acústico feminino no Teatro Rosalía de Castro da Coruña, decateime de que esquecera na casa a única parte do guión que eu non escribira, a que non tiña posibilidade de inventar ou de improvisar nese momento. Esa parte que eu esquecera na casa era un extenso poema da maravillosa poeta Anne Sexton, que eu lía, ademais, antes de comezar a falar. Esa gala empezábase ca miña lectura do poema extenso, repito, de Anne Sexton. Benditas táboas que agora seguramente me farían reaccionar mellor ou asumir mellor este erro, pero naquel momento o único que se me ocorreu facer foi sair empuxada basicamente ao escenario e inventar o poema de Anne Sexton. Que tal? O poema real, o que eu esquecera na casa, titúlase En celebración do meu útero. En unha das partes do poema, unha estrofa, dicía isto que vos vou ler. Por iso, moitas mulleres cantan ao mesmo tempo. A que está maldicindo a máquina de facer zapatos, a que conduce aburrida o volante do seu Ford, a que está cobrando nunha barreira de peaxe, a que está en Arizona botándolle un lazo a un becerro, a que está cunha perna a cada lado do seu violonchelo en Rusia, a que está pintando de lunares as paredes do seu dormitorio. Pois nese momento, como non, os nervios, o erro, fixeron o seu traballo e non me saliu nada parecido. Esta era a parte do poema de Anne Sexton que eu recordaba máis ou menos un pouco e o que fixen para lerllo ao público foi facer unha especie de collage demencial, un plato combinado de la chaladura. Supoño que neste momento hai xente en Coruña que non lee a Anne Sexton pola miña culpa. E recordo, ademais, algún dos versos que dixen e xuro polo que recordos e pónseme a pel de galiña, porque me dá auténtica vergoña. Recordo que dixen un dos versos, empecéi como empezaba esa estrofa que dicía por iso moitas mulleres cantan ao mesmo tempo e eu dixen a que está rodeando cas súas pernas a un becerro en Arizona, que como a imaxe así absurda de todo, ou a que está pintando de lunares unha peaxe. Que así como, bueno, pois vale, que riquiña Anne Sexton, non? Que homenaxea as mulleres que rodean cas súas pernas os becerros e que pintan lunares nas barreiras de peaxe. Imaxes tolísimas que non había por onde coller. Pídolle perdón a Anne Sexton e a todo aquel público coruñés. Ben, en próximas intervencións irei completando esta antoloxía de metidas de zoca, pero agora toca darlle a palabra á persoa que, aínda bebendo do erro, e cun equipo competentísimo detrás, leva todos estes anos organizando un festival desde a máis absoluta profesionalidade, desde o compromiso, desde a responsabilidade nesta edición máis que nunca. De feito, por iso notaredes a ausencia de diplomas, por exemplo, non? Desde a responsabilidade, desde o compromiso, desde a profesionalidade, desde o cariño e desde unhas gañas insaciables de compartir o que é bo, con todas vós e con todos vós,
o director deste festival, don Pela del Álamo. Grazas. Vou quitar a máscara para a intervención. Eso de don Pela, guau. Había un viño que me trouxo unha vez un amigo do meu pai que se chamaba Don Pela. Pero o de Don e o de Pela non casan de todo. Con todo, moitas grazas polas túas palabras, Lucía. Bueno, benvidos e benvidas. Hoxe estou un poquinho emocionado porque foi un ano moi complicado, así que vou tirar de chuleta, que por unha vez non vou confiar demasiado na miña capacidade de improvisación. Benvidos. 2020, como xa sabedes todas e todos, foi un ano moi difícil. Foi un ano difícil para todo o mundo no ámbito vital e foi en concreto para nós un ano moi difícil para desenvolver curtocircuito, así como foi para calquera outro proxecto cultural fora de música, de cine, teatro. Foi un ano onde tivemos que nunha banda loitar contra a incertidumbre ao longo dos meses, os meses que pasaban na primavera, no verán, nestes últimos previos ao festival, onde non sabíamos que modelo de festival podíamos desenvolver. Eu creo que, mentras preparaba o proxecto para presentar o Concello, debín de facer como 5 ou 6. En febreiro tiñamos un festival, e teño que dicilo, un festivalazo pechado, con nomes como Roger Corman, Kelly Reichardt, Sega Bodega, Fientroc, e unha chea de cineastas e artistas, músicos, artistas sonoros, que era increíble. Por unha vez tiña feito o traballo a tempo. No mes de febreiro, de verdade, que tiña toda a cabeza de cartel pechada para presentala despois a ese proxecto que cada ano lle levamos ao Concello. Pois nada, houbo que cancelar todas esas cousas que eu tiña pechadas e tiña que ir repensando constantemente que facer, non? Que presentar, que dossier presentar para acceder a dirección do festival. E foi agotador. Foi agotador e aparte nun contexto onde todos e todas os compañeiros deste sector estaban a pasar moi mal. E despois empezou a ser un reto tamén complicado pensar como íamos desenvolver os protocolos, que despois a verdade é que foi ben fácil, pero ben é certo que as persoas entregamos bastante tempo ao medo, ao futuro. Sempre que proxectamos pensamentos cara ao futuro, ás veces non sei moi ben por qué, pois entregámonos aí á inseguridade. Estábamos un poquinho nerviosos e nerviosas por saber como se desenvolvería todo e tamén dicíamos, vai haber tal acumulación de festivais xusto antes de curtocircuito que cando chegue curto vai nos explotar nas mans, o sea, vai haber aquí un rebrote seguro. Estábamos tamén bastante nerviosos e con todo, ademais tamén estábamos moi cansados. Todas as persoas do equipo, algunhas especialmente, pasaron unha pandemia moi complicada. Eso, a verdade, que fixo a moita xente chegar aos meses xa de producción cas enerxías moi baixiñas. Pero ao final, este equipo é unha familia. Ademais, insisto na idea de equipo como patrimonio, porque é un equipo que ten unha implicación que vai moito máis alá do que o ámbito laboral, é unha cuestión emocional. E ao final, todos e todas elas, pois dende esa ilusión e o amor que teñen por este festival, fixeron un grandísimo esforzo que foi o que levou dende a colectividade, a colaboración e a entrega a que curtocircuito tivera lugar. Pero obviamente non foi únicamente o equipo propio do festival. Hai moitos elementos, axentes, institucións implicados e hoxe non vou facer esa distinción habitual entre os agradecementos institucionais e os agradecementos persoais. Este ano todos os agradecementos son persoais porque detrás de cada empresa, de cada colaborador, de cada institución, de cada patrocinador hai persoas que o pasaron moi mal durante os meses que tivemos que estar pechados na casa e tamén nesas seguintes fases de desescalada, con incertidumbre, con algunhas pérdidas que houbo no camiño, e por iso, bueno, pois agradezo de corazón moi persoalmente, por suposto, a Deputación da Coruña, a Axencia Galega de Industrias Culturais, a Santiago Turismo, que son institucións que sempre nos apoian, e son as que financian o festival,
quero, sobre todo, agradecer ao Concello de Santiago que fixe unha aposta increíble por seguir reencaixando e reprogramando toda a actividade que houve que cancelar durante a pandemia. Eso foi un esforzo que de verdade temos que valoralo, porque noutras cidades, na maioría das cidades, non se fixo. E aquí o fixeron. E iso é para decirlle tanto ao Concello como a Concellería de Acción Cultural e, por suposto, ao Auditorio de Galicia, grazas. Grazas ao seu xerente Xaquín López e as miñas ben queridas Silvia Modia, Chus Busto e o resto do equipo. Son bastantes, non me vou meter a facer lista, que senón seguro que me esquezo de alguén. Pero, bueno, polo menos destacar estes nomes. Por suposto, pois, insistir nos nosos patrocinadores e colaboradores, facer unha mención especial a Gadis, que, bueno, como todos os anos, ten unha implicación enorme con festival. E tamén ter unha mención para o equipo de acomodación, que este ano máis que nunca tivo que hacer un esforzo para ordear a todo o mundo, que todos entrábamos e saíamos intentando respetar os protocolos, pero ás veces vas correndo, vas estresado. E, bueno, quero darlle as grazas a Zaila, a Marta, a outra Marta, a Lucía e a Andrés por estar aí con toda esa paciencia ata moi tarde. Tamén os técnicos do teatro, Moisés, Coque, Simón, Felipe, que como cada ano están aí nas máquinas, sempre desde as sombras, manexando os aparatos de curtocircuito. E, obviamente, teño que reiterar e volver a ese equipo do festival. Ninguén como eles entende este proxecto. Somos unha familia que ten a fortuna de poder dedicarse a este traballo. Curtocircuito é para nós unha responsabilidade, pero tamén un fogar, un punto de encontro e aprendizaxe, un lugar onde medrar entre afectos e películas. Por iso, quero nombralos a todas e a todas eles, porque todos eles son esenciais para o que aconteceu este ano e os 8 que levo dirixindo este festival. Juan Junquera, encargado dos deseños, con quen disfruto dunha das partes máis intensas deste traballo e máis bonitas, que é concebir toda a imaxe gráfica que vedes cada ano, xuntos, man a man, pasamos por 1000 ideas dende meses atrás. É unha experiencia preciosa. Logo, el nunca está por aquí, porque un sociópata é odia o de estar nos eventos culturais, está na casa ca súa familia. Pero, bueno, dende aquí, igual, hoxe, como estamos retransmitindo en streaming, lle chega este cariño. A Raquel Martínez, que estivo a cargo dos transfers, a Álvaro e a Laura, que foron os nosos becarios e becarias, que, aínda que non nos gusta esa palabra, porque ao final son persoas profesionais en potencia que están aportando toda a súa entrega e entusiasmo para ser membros como calquera outro do equipo. A Ejiboga, o noso fotógrafo, cas súas barbas, sempre por aí. A Leo López, discreto, sempre ca súa visera, facendo os vídeos. A Emilio Orayans, comúnmente coñecido como Paspi, que este ano pasou de ser o asistente de vídeo, deseño e fotografía a ser un dos encargados da produción técnica. Para nós é moi bonito ver como a xente medra co festival e vai adquirindo ano a ano máis responsabilidades. Marta Díaz, que ademais de ser a responsable do equipo de convidados dende hai moitos anos, antes de que eu estivera en curtocircuito, este ano estive máis a cargo de todas as traduccións. Marian Sande, que é encargada do noso subtitulado. A Victoria Blanco, asistente de produción e encargada do equipo tamén de convidados e de actividades. Coque Dosil, producción de eventos e concertos. Martín Cañedo, xefe de produción, que recuperamos, porque o tipo de deixar a curto para ir coas abellas. Foise a facer apicultura, pero este ano conseguimos convencelo para que volvera. Ángela Baltar, responsable de redes. Alicia Alonso, coordinadora de contidos. Outra persoa que empezou en curtocircuito como xurado novo, entrou despois como auxiliar e despois de 4 anos é a coordinadora de contidos. Como digo, eso para nós é moi bonito. Pablo Sotés, encargado de prensa, que por circunstancias varias tivo que incorporarse ao equipo a 2 semanas de empezar e fixe un trabajo impresionante. Agradecer tamén a Naila Vega, que foi a persoa encargada de prensa que tivo que deixarnos 2 semanas antes porque fixe un moi bo traballo no tempo que estivo tamén. Andrea Villa, a nosa coordinadora de comunicación e responsable de contidos digitais, que é a que consigue que o festival cada vez teña mellor aspecto nas redes sociais. A Jesús Silva, do Departamento de Convidados, xunto con Marta. A Brai Romero, que empezou como asistente de programación e agora é un programador senior que fai o traballo
incluso bastante mellor que a min, porque é o que escribe todos os textos que eu non teño tempo para escribir. A Pixi Arnoso, que ademais de jefe de produción e jefe técnico é a persoa que leva xa a friolera de 15 anos traballando para este festival. Este festival, Pixi, é este festival, eso é moi importante. Isabela Mendoza, que é a persoa que consigue facer que a estructura sexa viable. Porque se estivera eu aos mandos da nave, isto era un desastre de orzamento, de tempos e de calendario. Pero Isabela é a que consigue xerar unha estructura que lle dá viabilidade a este festival e fai un trabajo que é impresionante. Así que moitas grazas, Isabela, por ter que atorarme tantas veces. E, bueno, para rematar, destacar que este ano xa falamos moito da pandemia, do difícil que foi, pero tamén hai que dicir que frente á adversidade surdiron un montón de novidades e cousas que foron moi interesantes e que veñen para quedarse. Por unha banda, e xa remato, vou empezar a meterlle que este está sendo o discurso máis longo de todos os 8 anos, pero, bueno, durante a pandemia creamos Pantalla, a coordinadora, a Federación de Coordinadoras de Festivais de Cinema do Estado español. Foi un esforzo impresionante no que Curtocircuito estuvo dende Proxecta, que é a coordinadora galega, facendo un traballo enorme, non únicamente eu, senón todas as miñas compañeiras dende a xunta directiva. Conseguimos articular un sector que estaba completamente atomizado e agora mesmo temos reunidos a 155 festivais, co obxectivo de ser interlocutores non únicamente co Ministerio de Cultura e co Instituto de Cinematografía e Artes Audiovisuais, senón tamén co Ministerio de Facenda, con Exteriores e con outras institucións internacionais. Creamos xa dende Curtocircuito as residencias artísticas Curtocircuito que viñeron para quedarse, sempre en colaboración con Santiago Turismo e con Cuarto Pexigo. Ademais, no desenvolvemento de todas as actividades online aprendemos un montón de cousas que, como digo, viñeron para quedarse. A partir de agora, cada ano vamos ter esas actividades que van chegar non únicamente ao resto do Estado español, senón a todos eses países onde haxa hispanofalantes. Ademais, o festival que repetiu Canlen Filming, esta vez únicamente durante as datas do festival, pero tendo programada totalmente toda a sección oficial, chegou a cerca dos 10.000 espectadores. E esa é unha boísima noticia e espero que sigamos traballando nesa línea. En fin, o que nos queremos e a nosa ilusión é seguir evolucionando o festival. Non hai festival que dure se non evoluciona o modelo. Temos que seguir innovando, esforzando, non nos podemos quedar dormidos. E a nosa intención, se seguimos traballando neste festival, é dar todo o que podamos. E para rematar, e agora sí de verdade, darlle as grazas ao público. Sen público non hai festival. Curtocircuito é voso. Moitas grazas. Está acendido, sí. E comezamos ca chicha, comezamos ca entrega de premios. Enceta esta parte deste acto de clausura a entrega do premio Outra Compostela. Entregarao Dimas González Benet, Film Commissioner, en representación de Turismo de Santiago e a Santiago de Compostela Film Commission. Un aplauso para Dimas. Boas noites. Vamos a ver, estou aquí para entregar o premio Outra Compostela pola boa concepción do lisérxico contra o establishment, da liberdade contra a autoridade e por saber plasmar a imaxe como rexistro doutra posible realidade. O premio Outra Compostela é para De Sangue e Cristais, de Lucía Ramiro, Bruno Arias, Miguel González, Beatriz Fernández e Miguel García. Ahí ven. ¿Alguien va a decir algo?
Hola, bueno, yo solo quería dar las gracias a Curtocircuito por el premio y le voy a dar la palabra a la codirectora, que no puede subir, pero nos manda un audio. Vale. Se gañamos, dis que fixemos este proxecto para reivindicar a arte, a muller e Galicia, e que mellor forma de facelo que usando a obra dunha muller artista galega como é Lope Gómez. Que quixemos mostrar a nosa forma de entender os seus poemas dendo respeto e admiración cun vídeo. Despois das as grazas a Curtocircuito por seguir apostando por seccións como esta, onde nos deixan as novas creadoras un espazo para expresarnos. Despois, agradece este a ti mismo e ao resto do equipo por formar un espazo tan guai para traballar e por deixarme dirixir contigo. E despois podes decir que perdimos un bote de sangue que compramos e non pudemos gravar con el e que entón decidimos metelo no título. E que se alguén atopa un bote de sangre por aí tirado, que por favor non o devolva. E xa estaría. Gracias. Un bote de sangue, dixo, en serio. Está guai. Benditos audios. Non hai que ir ás galas xa, hai que mandar audios. Está guai. Ben, eu vou seguir co meu desfile de miserias, que é así como, escoitar as miserias alleas é así como moi reconfortante para esquecer as propias, non? Ou para ver que non estás sola errando no mundo. Unha vez, no medio presentando unha gala, no medio desa presentación, eu, que era presentadora, pregunteille ao famoso regueifeiro Pinto de Herbón que de onde era. E claro, meu pobre, el mirábame con ojiplático, non? E repetía con cara así, ca cara propia, de susto, que se lle queda alguén cando presencia un deterioro cognitivo importante, non? Dicíame, eu son Pinto de Herbón, eu dicíalle, xa sei quen és, de onde és, é o que estou preguntando. E foi terrible, claro, foi, bueno, pois outro látego de vergoña e culpabilidade, non deses erros de presentación de galas. Nada comparado, que se me ven agora mesmo a cabeza, unha amiga que contactaron unha vez con ela vía mail para ofrecerlle dar unha charla sobre muller, era unha xornada sobre muller e o tema que lle propoñían era muller, que era unha cousa así como moi ampla. Pero non se deberon de explicar moi guai porque ela chegou o día desas charlas cun relatorio feito sobre Müller, sobre o filósofo alemán. E iso sí que foi unha cagada importante, digamos, non? Escríbese igual, hai unha diérese aí a que ela non lle deu importancia, que carallo. Ben, pois agora é a quenda do premio AGAG o mellor guión galego. O xurado deste premio está composto por Ángela Andrada, Enrique Lojo e José Antonio Cascudo. Entrega Ángela Andrada. Un aplauso. Hola, boas noites. Por reflectir a través da ciencia ficción unha inquedanza universal e contemporánea, o xurado AGAG outorga unha mención especial a Dani Cornes por Onde dormen as gaivotas. Pola miña parte procurarei ser breve, que sempre que me subo un escenario acabo cunha ansiedade existencialista tremenda. Moitas grazas sobre todo ao xurado, a Curtocircuito por recoñecer, cunha mención o traballo de guión da curta. Moitas gracias. Pola capacidade de contar sentimentos complexos de forma sutil e ofrecer un retrato realista e sen artificios dunha ruptura amorosa, o gañador do premio AGAG é Rafa de los Arcos por Todo el mundo se parece de lejos. Este agradecemento ven por vídeo. Hola, que tal? Primeiro de todo, moitísimas grazas polo premio. A verdade é que foi unha verdadeira sorpresa porque precisamente o noso guión é un exercicio de minimalismo absoluto. O exercicio que fixemos sobre todo de quitarlle moitas capas, quedarnos só co esencial.
bueno, la verdade é que moi ledo de que apreciarase un pouco ese esforzo. Nada, moitísimas grazas, a verdade. O sea, hai unha especie de homenaxe aquí ao Cruz Circuito e a Santiago de Compostela, ainda que esteamos en Barcelona con este día tan borrascoso. Nada, outra vez, moitísimas grazas a todos, de verdade. En 2015 convidáronos a min e a miña compañeira María a actuar nun acto do BNG celebrado polo 25 de abril no Auditorio do Pazo de Cultura de Pontevedra. Nada máis entrar no escenario e ver aquel espazo cheo de das mil e pico persoas que ali caben, que nunca tal viramos, o primeiro que saiu das nosas bocas. Xuramos que sen querer e desde a inopia absoluta foi dicir: carai, sodes unha marea de xente. Nunca nos arrepentiremos dabondo daquel berenjenal, en serio. Pero bueno, así é o erro. Chega agora a quenda do premio Crea e o nome do premio a mellor dirección galega, cun xurado formado por Xés Chapela, Anxos Fazáns e Berio Molina. Fan entrega del Anxos Fazáns e Berio Molina. Aplauso. Por manter a coherencia entre a forma e o discurso, acadar unha narrativa emocional co emprego de recursos contemporáneos e amosar unha problemática universal dende unha ollada persoal, a gañadora do premio Crea é Enar de Dios, por Vestixios, un arquipélago. Outra que cometeu o enorme erro de non asistir á gala e que manda agradecemento por vídeo. Moitísimas grazas a todo o equipo de Curtocircuito e ao xurado. Para min é unha verdadeira honra recibir este premio. Se alguén me dixese hai un ano, cando todavía estaba editando o filme, que estaría nesta situación agora gravando este vídeo de agradecemento, non sería capaz de creelo. Quería darlle tamén as gracias a miña nai e ao meu pai por facerme amar o que fago. Tamén moitísimas gracias a miña irmá por salvarme a vida tantas veces. E, por suposto, tamén moitas gracias a todas as miñas amigas e a miña parella por ser ese apoio incondicional e imprescindible na miña vida. Nada, moitas gracias e unha aperta moi grande dende Austria. Sigo. María mais eu temos unha expresión que empregamos cando queremos dicir que fixemos unha desas metidas de zoca importantes, non un erro considerable. A expresión é chándal rosa. Cando unha das dúas chama outra, ca intención de contarlle, de confesarlle ese erro que fixo, di: María, tía, pasoume un chándal rosa. De onde nace esta expresión? Pois nace de estar presentando, facendo un recital nunha entrega de premios hai bastantes anos nun instituto da Pobra do Caramiñal. Acórdome perfectamente porque gustaría, bueno, agora vos conto, agora comprenderedes por que me acordo. No medio do recital había alguén que estaba, bueno, pois que estaba molestando bastante desde o público. A profesionalidade e as táboas normalmente fai que quen está diante do micrófono pois que tire pa diante a pesar desa molestia. Pero, ás veces, a profesionalidade falla polo que sexa. Entón, pois, bueno, foi a miña culpa que enfilei a quen estaba montando esa bulla e dixenlle: a ver, tía, do chándal rosa. E, bueno, pois, increpeina ali directamente, non dixenlle, bueno, que se lle apetecía poñerse ela no meu lugar e que eu iba a tocarlle os narices ali onde estaba ela sentada, esas cousas. Cal foi a miña sorpresa e enormísima culpabilidade que aínda cargo a día de hoxe, cando ao final do acto veu o director do instituto a dicirme que lle extrañaba moito que era a do chándal rosa era a mellor alumna que tiñan, que era unha rapaza, ademais, cunha timidez importante, extremadamente calada, e que era bastante probable que fose outra persoa.
Desde este micrófono quero pedirlle perdón á chavala do chándal rosa, por favor, e a toda a xente que levou estes apliques que se meten ás veces desde enriba do escenario e que non foi pa elas. Outra señora en Ferrol tamén que lle dixemos que fixera o favor de coller o móvil que lle estaba soando, que seguro que era unha chamada importante, con información bastante máis importante que a que estábamos dando nós, e tampouco era esa señora a que lle soaba o móvil, era unha tipa de 3 filas máis para atrás, non tiña nada que ver. En fin, o premio Xurado Novo que premia o mellor filme está composto por Judita da Taberna, Clara Rus, Elena, Galilea, Alba Doval e María Gallego. Suben aquí a entregar o escenario, todas menos Clara, que tamén cometeu o error de fallarlle ás colegas. Moitas grazas, outro aplauso para elas. Bueno, boas noites. Polo emprego dun dispositivo vanguardista que soubo captar o espectador e o espírito xeracional conxurando a Cronenberg e Dostoyevskis, o Xurado Novo otorga unha mención especial a Dorian Jaspers por Sandok. Agradecemento por vídeo tamén. Gracias, Dorian. Por combinar con maestría dúas naturezas aparentemente opostas, como son documental e ficción, enmarcando o descubrimento do primeiro amor e a sexualidade no medio dun desastre ecolóxico, encontramos un retrato sincero e cercano donde a naturaleza verdadeira acaba revelándose como inevitable. Por todo isto, consideramos otorgar o premio do Xurado Novo a Roxane Rocheron por Pigalle. Tamén contamos co seu agradecemento na pantalla. Hello everyone. Thank you so much to the festival for this amazing selection and for this award. Thank you to the young jury. It means a lot to us that you are the young jury, because as you're getting closer to the 30s, it's good to see that you still belong to the same generation. We are super proud to share our film here in Santiago de Compostela. So, dear jury, thanks a lot for this award. I wish I could have met you all and talked about your work as well, and see how we think about the world together. So, as you know, here in Belgium, the bars are closed now, and we couldn't celebrate this prize as we would like to, but we still had a few drinks, and I hope you guys partied well and enjoyed the end of this amazing festival together. Thanks a lot, bye! Que bonito lamentar nuns agradecementos que os bares están pechados. Moi sincero, moi honesto pola súa parte. Para que vos vou contar agora, tiven que pedirlle permiso a María, que é a miña compañeira. Isto non saiu da miña cabeza. Noutra ocasión presenciei como a miña compañeira de galas e da vida poética, María Lado, tendo que facer a presentación da maravillosa cantante galego-palestina Nasla Xami, referíase a ela todo o tempo e, ademais, insistentemente chamándoa Nasla Nimri. Claro, eu miraba para ela e quería morrer. Eu poñíalle as caras máis extrañas do mundo, en plan de que non se chama así, pero ela debía mirarme con cara de esta debe querer que o pronuncie millor do que o pronuncio, e seguía chamando a Nasla Nimri, miña pobre. Tócalle agora o premio do público ao mellor filme, patrocinado por Gadis. Fai a entrega Ana Lago en representación de Gadisa. Aplauso.
Dende Gadiza, parabéns a todos os participantes premiados e, como non, a organización. Moitísimas felicidades neste ano tan especial. O premio do público é para Dustin de Naila Giget. Ola, moi boa noite a todas a todos. Bueno, como parte do festival Curtocircuito, fago esta recollida simbólica dun premio que nos fai tanta ilusión. Grazas, Ana, tamén por acompañarnos aquí, gracias a Gadis por apoiar o festival e por patrocinar este premio. Fago recollida un pouco en nome de Naila, que non pode estar aquí, noutro ano calquera, se cadra podería estar aquí. Moitas sabedes que este ano tivemos que restringir as viaxes a xente que viña do territorio estatal. Nada, simplemente dicir tamén que nos fai especial ilusión este premio. Coincidiu o voto do público feito aquí no festival coa película tamén máis vista na nosa plataforma en Filmin, así que o criterio foi bastante unánime. E tamén dicir que como festival fainos especial ilusión que o público valorase unha película que non vou facer un spoiler, pero fala da liberdade de escoller quen queremos ser. Graciñas. Cando eu era moi noviña, recordo que nun dos primeiros actos, un recital de poesía, o que me convidaron, eu debía ter 16 ou 17 aniños, recordo que eu ia moi nerviosa, pois porque cando eres así tan nova moitas veces non vas acompañada a este tipo de actos con outras compañeiras ou compañeiros da túa xeración, sino que ibas nese momento pois rodeada de señores, non? E era así como unha situación pois incómoda e que tardabas así tempo en saber xestionar ben pois sentimentos, comportamentos, intervencións, este tipo de cousas. Recordo perfectamente, e contándovos isto, estou facendo unha terapia pola que me van pagar, que conste, que me levaron despois dese recital a cear un sitio, así, nun restaurante dali de Santa Cristina, ao lado da Coruña. E eu estaba moi nerviosa, xestionando fatal aquel evento, non? Entón recordo que puxeron na mesa, así de primeiras, unhas racións de chipiróns e que ninguén collía do plato. E eu estaba ali sola, morrendo por facer calquera cousa, e pareceume ben poñerme a comer. Por que ninguén collía aqueles chipiróns? Porque os chipiróns fervían, acababan de sair da cociña e fervían moitísimo. Fervían tanto que era metelos na boca e xa notabas as bágoas caendo. Pareceume máis fora de lugar que outra cousa cuspilo naquel momento, por suposto, porque ante todo as formas e a elegancia. Entón, que fixen? Pois beber auga, metinlle un grolo de auga considerable, ca mala sorte de que tendo o chipirón enteiro na boca, porque non o puidera morder, o corpo do chipirón encheuse de auga e cando eu xuntei o padal ca lingua para baixar esa auga fresca, a auga saiu despedida pola miña boca. Entón eu de repente estaba nunha cea con os señores de la literatura e botei auga pola boca para enriba das racións, que carallo. Bueno, unha costumbre de las chavalas que tienen ahora. Que pena tamén. Tócalle agora a quenda o Premio Penínsulas, o mellor filme nacional cun xurado composto por Laura Iturralde, Marta Pérez e Ángela Sánchez. Entrega o premio Dolores Meijomín en representación da Agadic. Aplauso. Boa noite. Pois unha mención especial do Premio Penínsulas polo mérito de achegar a Cámara a unha realidade de retrato complexo, non maniqueo, cun componente mítico e por veces onírico. O xurado quere outorgar unha mención especial para Los Páramos, de Jaime Puertas. E polo risco formal, sorprendente e inédito, á hora de abordar un motivo con certa traxectoria audiovisual, a tauromaquia,
desde unha perspectiva innovadora e que convida á reflexión, creando certa distancia grazas á súa proposta visual, o xurado outorga o Premio Penínsulas a La sangre es blanca de Óscar Vincentelli. Creo que alguén recolle o premio no seu nome. Non sei. Sei que había alguén que... vale, gracias. Bueno, os podéis imaginar la ilusión que nos hace recibir este premio, a mí personalmente, por ser la coproductora y editora de la película, La sangre es blanca, pero sobre todo mejor amiga de Óscar, del director. Agradecer enormemente al jurado, al Festival Cortocircuito, a Pela y a su super equipo, que sois una gran familia y nos habéis hecho sentir parte de ella. Voy a leer unas palabras que ha escrito Óscar, que se ha tenido que ir esta mañana. Agradece también al jurado y el cariño recibido por Cortocircuito durante estos días y ediciones pasadas. Destaca la oportunidad de vivir el festival desde la intimidad y la conexión extrema en un año en el que más que nunca necesitamos estar unidas. Gracias. A primeira e única vez na miña vida que eu participei nunha produción de tantísimo nivel que no momento xusto antes no escenario de ter eu que coller a miña guitarra se achegou a min alguén de produción para collela esa persoa e poñerme a min, colgarme a min no lombo, eu non estaba acostumada a ese nivel de servidume, eu chamalle X, que debín pensar que me querían roubar ou algo así, e turrei ca cabeza e levei así un golpe considerable ca caixa da guitarra. Un golpe tan considerable que me fixo unha pequena brecha na fronte, que tapei como puiden co flequillo e que me fixo dar un bolo sangrando pola frente, que é unha cousa tamén que non se debe facer. Non hai que chegar a eses puntos. Entregamos agora o Premio Explora o mellor filme, cun xurado composto por Manuel Asín, Velasco Broca e Rocío Mateo Sagasta. Entrega o premio Xurxo Couto en representación da Deputación da Coruña. Aplauso. Boa noite. O xurado Explora, formado por Velasco Broca, Rocío Mateo Sagasta e Manuel Asín, decidiu unanimemente outorgar o Premio Explora polo modo sutil e complexo co que o filme oscila entre a pura pegada e o puro icono na construcción dunha paisaxe velada a Ben Rivers por Look Them Below. Damos paso ao agradecemento por vídeo. Hello, calling from London. I'd like to say thanks very much for this prize. Really, it's really great news. Always nice to get great news these days. Really sorry I can't be there. But I'm really thankful to the festival for showing the film and just your continued support of cinema in these really tricky times. I think you've done a great job in running the festival, so thanks very much to you. And yeah, I'm sad I can't be there, but hopefully we can all get together and watch films together in the future before long. So thank you very much. Bye. Quero dedicarlle esta última miseria que vou contar, que é miseria allea, porque non todas van ser propias, a esa amiga que foi facer unha entrevista de traballo para entrar nun posto de produción de espectáculos e cando lle preguntaron se dispoñía de coche, ela respondeu, no, pero me pode traer mi padre todos os días. Que me parece o erro máis riquiño e máis desastroso do mundo.
Tócalle agora o premio Radar, o mellor filme, seleccionado polo xurado Radar composto por Silvia Cruz, Michael Warman e María Rodés. Entrégao Mercedes Rosón, concelleira de Urbanismo, Vivenda, Cidade Histórica e Acción Cultural. Un aplauso para Mercedes. Boa noite e moitísimos parabéns a todos os premiados e moitísimas felicidades a Curtocircuito, a esta edición tan complicada e comprometida, a todo o seu equipo e, por suposto, ao seu director, a Pela del Álamo. O premio Radar, a mención por bailar e bailar, seguir toda a noite cos amigos, rir, chorar, bicar, amar, buscar o recoñecemento e atopar a tenrura. Pola súa autenticidade conmovedora, o xurado Radar outorga unha mención especial a Naila Guillet por Dustin. Dentro vídeo. Xa tardaba. O premio porque en tempos de escuridade este film amósanos unha luz apocalíptica que, entre soño e o pesadelo, ofrécenos a esperanza do fin do inverno. Pola súa potencia devastadora, o xurado Radar outorga o premio a Dorian Jaspers por Sandok. E agora hai vídeo, non hai vídeo? Hai vídeo. Ah, estupendo. Камчатку, на Китайском море. Друзья мои, вы знаете верно, что снег падает не только в Мурманске. Он падает на гавань Новосибирска, Камчатку, на Китайском море. Ее волосы выглядят как шелк, ее грудь упруга. Она рассказывает лучшие рассказы. Друзья мои, E imos xa co último premio desta noite, o premio Galiza o mellor filme, seleccionado por un xurado composto tamén por Laura Iturralde, Marta Pérez e Ángel Sánchez. Entrega o premio Xosé Antonio Sánchez Bugallo, alcalde de Compostela. Un aplauso. Moitas grazas. Bueno, imos chegando xa ao último premio desta edición tan diferente, e esperemos que tan diferente tamén da do ano que ven. O premio Planeta Galiza hai unha mención, en primeiro lugar, por realizar un exercicio fresco e atrevido de autorretrato cunha frágil e valente proposta formal que consegue captar as contradicións entre os soños e a realidade. O xurado outorga unha mención especial ao film Blanco e Fusia de Marta Valverde. Non sei se hai... Sigo. E o xurado concede o premio Planeta Galiza a unha película reveladora que nos fala sobre as consecuencias da desintegración e a transformación do territorio a mans do ser humano. A autora logra un persuasivo equilibrio entre a palabra e as imaxes, logrando axitar e interpelar ao espectador de maneira contundente. O premio Planeta Galiza é para Vestige, un archipélago de Enar de Dios. Non sei se hai vídeo ou sirve o de antes. Sí. Hai vídeo? Sí, hai vídeo agora. Pois estupendo. Adiante vídeo. Bueno, moitísimas grazas a todo o equipo de Curtocircuito e tamén o xurado outra vez. A verdade é que non me esperaba este premio para nada, é unha felicidade moi, moi grande. É moi difícil de explicar tamén. Quería darlle as gracias de novo a miña familia, as amizades e a miña parella por
porque sen elas este filme non sería posible. Esta vez tamén quería darlles grazas ás casualidades da vida, porque en realidade foi unha casualidade que comenzara a facer este filme. Esa casualidade ocorreu hai 2 anos en Málaga, cando despois de levar varios meses paseando por unha praia, unha persoa contame que esa praia en realidade é unha praia artificial. E a raíz de eso, esa historia a que desencadea que eu comece a obsesionarme dunha forma moi intensa, digamos, pola area, a atopar unha serie de historias que tamén penso tan importantes de contar. Estou moi agradecida a Curtocircuito por apoiar esta obsesión ou este tema ou estas historias que eu tiña tantísimas ganas de contar. E moitas grazas, de verdade. Mil grazas e mil apertas dende Viena. Agora, antes das proxeccións, que xa porán o broche final, pois queremos que suban premiados a facer a foto pandémica de familia. Esa foto na que dentro duns anos non recoñeceremos a ninguén porque levamos máscara. Pero, bueno, que chamo vos o escenario, as persoas que xa vos avisarían que tedes que subir para facer esa foto de familia pandémica. Moitísimas grazas e máis aplausos, por que non? Moitas grazas. Eu creo que tamén eran entregadores, non? Premiados, premiadas, entregadores, porque senón imos ser 3 aquí. Así que ide subindo, por favor, que eu creo que cabemos todas. Porque o habitual sería estar aquí como 40 ou 50 persoas, se habituaba a ser un momento moi especial, pero bueno. Falta xente por aquí, Seguro que algún xa escapou ao bar a tomar a cervexa antes de que pechen as 11. Onde están os outra Compostela? Premiados? Non, mira, Elisa, ti pro centro. Non. Premiados por aquí. Vale, agora imos ver La Sangre es Blanca, Premio Penínsulas, despois veremos Dustin, Premio do Público, e para rematar, Sandok, a do rapaz ruso, que vistedes que mandou eses vídeos tan guais de agradecemento, que para o que saibades é un filme loquísimo que
está feito por unha persoa que ten apenas 20 anos e que dende o festival lle auguramos unha carreira tremenda, porque se con esa idade fixo esta peza, que, bueno, en fin, xa xulgades vos. Desfrutade da proxección.